O Conservatorio de Ribeira abre os prazos para os seus cursos preparatorios de acceso. A entidade ofrecerá este terceiro trimestre unha ampla programación na que se inclúen os encontros da Aula Galega de Saxofón. Ha aberto o prazo de inscrición para os cursos preparatorios de ingreso ao Conservatorio de Ribeira. Para este terceiro trimestre ofrecerase unha ampla programación entre a que destacan os 3 encontros da Aula Galega de Saxofón. Estes cursos de acceso están destinados a rapaces de entre 7 e 14 anos e neles abordarase a preparación para a proba. Este obradoiro está destinado para rapaces que teñan as idades de 7 a 14 anos e vai englobado a ver un pouco en que consisten as probas e cales son tamén os contidos de dita proba. Entón, bueno, a partir de hoxe xa está colgado na páxina web do Concello o que é o impreso para facer a inscripción e remitírnola ao correo electrónico do Conservatorio. Admitiránse alumnos en orde de inscripción para un máximo de 15 persoas por grupo. O curso abranguirá dende inicios de abril a primeiros de maio, sendo as probas no mes de xuño. Temos un primeiro grupo que será os luns, o 31 de marzo, o 7 de abril, o 28 de abril e 5 de maio, ás 19:30 horas ata as 20:15 minutos. O segundo grupo é os xoves, o xoves 3 de abril, o xoves 10 de abril, o 24 de abril, o 8 de maio, e este grupo vamos impartir no horario de 5 da tarde a 6 menos cuarto da tarde. Despois temos tamén estes mesmos días, o xoves, outro grupo máis que vai ser máis tarde, ás 19:30 horas hasta as 20:15 minutos. Ademais destes cursos, durante o terceiro trimestre levaránse a cabo os últimos 3 encontros da Aula Galega de Saxofón. Comezarán a finais de marzo e contarán con profesores de renome a nivel nacional. O 17ª edición deste seminario. En esta ocasión contaremos con xente xa que veu outras veces e que son habituais, como Xavier Casal, Carlos Ordóñez e Roi Barros, e en abril acompañarnos unha chica, unha muller, que dá clase no Conservatorio Profesional do Ejido, que estudiou precisamente con Xavier Casal ao mesmo tempo en que Xavier estaba en Bordeos, coincideu ela tamén, e vai ser a profe do encontro de abril. E despois para maio, para rematar este curso, pois estará de novo o pianista Takahiro Mita, que é o pianista traballa no Conservatorio Superior de Música de Aragón,